Moi boas, benvidos a unha nova serie destes directos de QPC nesta última semana de programación diaria que traemos ás 3 da tarde no Facebook de Que pasa na Costa e despois no YouTube e no diario, querendo un pouco achegarnos a pé de rúa, entrando en cada casa para ver como estamos levando toda esta crise. Levamos meses falando de turismo, temos feito unha completa ronda de alcaldes e alcaldesas para ver como os concellos poden axudar aos pequenos negocios, aos autónomos, ás pequenas empresas. Hoxe queremos meternos precisamente neses negocios, neses comercios, neses restaurantes, neses hotéis da zona para ver como está pasando todo isto e como podemos sair de toda esta crise. Por iso queremos agradecer a vontade destes tres representantes de cada sector, ademais de cada comarca. Falamos con Mariluz Lema, da tenda de Má de Vimianzo. Hola, Mariluz. Hola. Falamos con Silvia Bouzas, do Hotel Playa de Laxe. Moi boas, Silvia. Hola, boas tardes. Falamos con Fran Inso, do restaurante O Fragón de Fisterra. Que tal, Fran? Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, hola. Bueno, gracias por estar aquí. Antes de nada, si vos parece, falamos un pouco en clave persoal, como levastes todo este confinamento, porque seguro que levabades anos e anos aí todo o día correndo e de repente un parón no que non podedes facer nada nas vosas vidas, seguro que vos afectou dunha maneira singular. Contanos, Mariluz, empezamos por Mariluz. Hola. Bueno, eu a verdad que levei moi mal. Levei moi mal, sí. Hubo días, bueno, dentro dos días, hubo horas moi malas, gracias a Dios, non foron días enteros malos, pero, bueno, non me acordaba de chorar tanto, pois non moi mal, moi mal. Por min, polo negocio, por meus pais, a xente maior, bueno, meus pais que non estaba con eles, porque, bueno, pola situación que había no país e no mundo, eu vía a televisión e choraba a mares, levei moi mal, moi mal. Non nos extraña nada, verdad, Silvia? Bueno, pois eu non o viví mal, para mí foron unhas vacacións casi. Poden estar con meus fillos tranquilamente, facendo moitas cousas que non podía facer no día a día, e despois, pois, puseme a ler, a ver series, a falar con amigos que tiña por aí polo mundo, tiña un pouco abandonados, o sea que para min casi unhas vacacións, non sei se decilo. Supoño que tamén ao ir ao ERTE, pois claro, cobrábamos daquela maneira, non? Entón sei que a empresa, o parón da empresa, é como un stand-by, pero non repercute nun gasto excesivo, vaya, para eles. Ahora falamos das actividades da situación económica. Fran, ti como levaches personalmente todo isto? A ver, o que personalmente, nós temos unha casa pegada ao restaurante, entonces as vistas que temos aquí, a tranquilidade é espectacular, entonces dentro deso o noso confinamento non foi tal, porque nós temos aquí unha finca de casi 4.000 metros cuadrados, vemos toda a ría, entonces non... Nese aspecto foron, non vou decir vacacións, pero sí que o levamos moito mellor, aparte que temos 2 cans, temos animales, e temos o monte al lado, podíamos pasear un pouquiño, esa media hora, entonces nese caso non. No tema profesional, regular, vamos a decir regular tirando moi mal, porque claro, estamos preparando xa a campaña que empezaría ca Semana Santa, e claro, é un punto de inflexión de cara ao que é a tempada, non? Entonces, non o contastes con eses cartos que pensabas, bueno, mal. A verdade que nese aspecto moi mal. E foi o peor momento, sobre todo para o sector do vencellado turismo, o parón realmente, non, Silvia? Sí, a verdade que sí, además coincidiu tamén con Semana Santa, que era unha parte importante, unha fecha moi importante para nós, para empezar, porque empezas con Semana Santa, que é un insufle despois do inverno de cartos e de xente, pois entonces, claro, a ese nivel sí. Despois, claro, a nivel personal, pois cada un vivino, sobre todo os pequenos negocios vivímoslo de unha maneira diferente, non que as grandes empresas que teñen outros medios. A ver, para facernos a idea da porcentaxe que puido afectar isto a nivel de facturación anual, Mariluz,
como calculas que pode repercutir este parón de 3 meses na tenda de má de Vimianzo? Hombre, foron 2 meses que se perderon, non se van a recuperar, eses 2 meses non se van a recuperar. Perdiuse, a miña tenda é unha tenda pequena, unha tenda de pueblo pequena, tiña unha empleada media jornada, ahora mesmo está no ERTE, sigue no ERTE, perdiuse moito. O sea, tamén é verdad, non é que ser pesimista, porque parece que estou aquí en plan pesimista, non. Perdiuse moito, está se recuperando, pouco a pouco. O sea, está se recuperando pouquinho a pouco. O perdido non volve. O sea, perdeuse o Día do Pai, o Día da Nai, Semana Santa, a feira de Semana Santa de Vimianzo é unha feira que che salva un mes, é unha feira buísima, Sábado Santo, bueno, perdeuse fechas moi importantes. Tamén é verdad, claro, acaba de recibir a mercancía, estaba toda a mercancía na tenda, foron a tenda, a roupa de nenos, por exemplo, a parte de primavera non se vai a vender, porque claro, a xente está che comprando de verán. A roupa que é propia de primavera, parcas, cazoras vaqueras, esa roupa, claro, os nenos non van a festas, non van a runas, ni siquiera van ao cole. Os pais agora necesitan moi pouca roupa para os fillos, os nenos están na casa todo o día, están con 2 chándals. Bueno, o que se perdiu non se vai recuperar, é irrecuperable. Nunha tenda como a miña, con un presupuesto como teño eu, vais notar, notase. Tamén é verdade, o sea, que sigamos, que todo vaya ben, que todo vaya para diante pouquinho a pouco, non vamos a caer por isto, vamos a seguir para diante como sea. Ahora, bueno, eu en 2 meses de faturar 25.000 euros. 25.000 euros nunha tenda como a miña é moitísimo, o sea, moitísimo. O sea, iso foron 2 meses de moita venta nunha tenda como a miña. O sea, moita pasta. E, bueno, ao final, os negocios como eu é pasta. Tamén digo a verdade, este así que é o tema que vai vir despois. E desde que estou aí, estou moi optimista. Vexo que pouco a pouco podemos sair. Pero, bueno, foi duro, para mí foi moi duro. Eu non teño máis palabras que decir que foi moi duro. E o día do Pai na casa, buah, mi madre, o día do Pai que vendes un montón. Semana Santa, o Xoves Santo, Vimianzo, un Xoves Santo, Vimianzo na casa, me pasaba igual en Fisterra, en Lasen, pero mi madre, que non podes nin pensalo. E que pasa que, claro, tamén como foi unha cousa xeral, foi para todo o mundo, ninguén se salvou, salvo farmacias, supermercados, bueno, pois que ibas facer? Levalo con filosofía e punto, non iso, comer e engordar, pero a nivel económico, nestes puebliños daqui da Costa da Morte, vivimos uns dos outros, e iso non se recupera. O que perdemos non se recupera. Aí quedou. Pero, bueno, malo será. Como afecta ao sector hotelero todo ese parón xusto ademais cando empezaba esa campaña que normalmente se pode alongar aí hasta outubro, novembro, que empeza aí na Semana Santa e que xa perdimos aí o arranque e a mitade casi do verán, se nos apuramos. Para min é a pregunta. Sí. Sí, bueno, a verdade é que perdemos esos meses. Tamén é verdad que eran uns meses bastante flosos. Despois de Semana Santa vas tirando, vas facendo, pero tirando hasta casi xuño, que é suyo, ¿no? Entonces, ahora que empezamos a finales de xuño, esta semana, empezamos a traballar o sábado, estamos traballando moi ben esta semana, previsiblemente julio, xullo e máis agosto van a ser tamén bons, ¿no? Por lo menos agosto nós temos moitísimas reservas, xullo xa un pouco menos, a segunda quincena mellor que a primeira, pero tamén o traballo é doble, quero dicir, é a incertidumbre de que nós, por exemplo, no noso caso, os protocolos son tan estrictos que teño que doblar o personal. Entonces, de que me vale este ano? Eu xa o daba por perdido, quero dicir, se nós a partir de agora xa o que fixemos non perdemos porque fomos a ERTE todos, non tuveron que pagar polo menos as nóminas, que despois a nivel empleados xa falaremos deso, pero ou se me permites, pero a nivel empresa, claro, non houbo casi cargas, entonces ni a nivel autónomos, a electricidade menos, o seguro sí, porque eso tens que seguir pagando así, pero todo o que mantenimiento, pues tamén o vas aforrando. Que pasa? Que agora empezas a traballar, empezas con uns protocolos moi estrictos, tens que levache moitísimo máis tempo facer as mesmas cousas e tens que doblar o personal. Por tanto, eu este ano, xa che digo, se chegamos para pagar os empregados e as cargas que dar a pre, como que dice, xa me dou con un canto de narices, vale.
Fran, ti como valoras esa perda destes meses de traballo? A perda económica é importante, pero máis, a mí o que máis me dói é que estábamos nun momento, penso que moi bo, porque estábamos xa aceptados como equipo, tiñamos os pratos bastante pensados dentro do que somos nós, que sempre estamos cambiando por temporada todo isto, pero doime sobre todo porque estábamos nun momento moi bo no aspecto do equilibrio dos platos, da creación, e foi como, sabes, iba a empezar a Semana Santa e, joder, estamos no mellor momento e de repente quedas como parado, non? Entón, nese aspecto sí que me influiu bastante. A parte, estaba sendo o mellor ano da historia nosa, tanto desde que estábamos abaixo como aquí arriba, entón, nese aspecto sí que me influiu. Depois o porcentaje debe estar entre o 15 e 20% máis ou menos da facturación do ano, pero sí que é verdad que eu son optimista por naturaleza e penso que este ano vai ser moi bo. Non colleremos as vacacións de novembro, pero bueno, non pasa nada, colleremos outro ano, non? Neste aspecto non me importa. E as consecuencias. Faladme dos empregados, entón, como pasaron todo isto? Entraron en ERTE tamén, supoño? Sí, os empregados sempre, claro, é o peor, non? Puxémonos en ERTE, por suposto, ahora mesmo temos recuperados a todos menos a un, pasarlo, penso que bastante mal, porque, claro, eles teñen os seus pisos, claro, non teñen, digamos, unha finca para poder andar por fora e todo isto, estaban, bueno, dentro da casa, entón supoño que eso, según dixeron, pasarlo bastante mal, non? O tema dos ERTES, a verdade que os nosos cobraron, penso que dos primeiros, según me dixeron, non tiveron ningún problema en ese aspecto, penso que os papeles foron entregados moi rápido, todo isto, nós o que fixemos foi complementar eses ERTES con unha axuda por parte nosa do restaurante, non? Entonces foi unha pequena axuda según ventas que fixemos polas Premier, que facemos unha primeira degustación, demos o 30% para compensar ese 70% que lle daba o goberno, non? Boa medida, sí, señor. Silvia, como viviron eses empregados? Para a noso ERTE foi fatal, é verdad que o fixemos desde o principio, fixeron super rápido na gestoría, pero desde o SEPE colleron mal os nosos datos, pagaronnos menos do que nos correspondía, non cobramos hasta fai 20 días que cobramos a mitad, de 2 meses a medio cobramos un mes solo, adiantaron os primeiro 460 euros, creo que fora, e cando ingresaron os 800 e pico, retiraron eses adelantos. O sea que, sí que é verdad que entras na página e sabes perfectamente o que vas cobrar, pero no meu caso, por exemplo, estaba mal. Entón, tens que reclamar. Chamar é imposible, porque non podes. O teléfono non cho collen. Falas coa gestoría, a gestoría non pode falar co SEPE, tens que falar ti directamente. Despois de esperar de 2 meses a medio, ves que ven e ven mal. Sentes un pouco de impotencia, porque ti tens que pagar a hipoteca, a luz, a agua, igual. Porque, si, dos bancos dixe, podemos axudarche, se non pagas agora, pagas dentro dos meses, vale, sí, pero non tens que pagalo igual, ainda que che prorroguen, tens que pagalo igual e tens que ter unhas premisas para que che podan facilitar o non pago, que é increíble. O sea que, a nivel personal e monetariamente, foi fatal, eso sí. Mariluz, para a túa empregada, ainda non recuperaste. Por certo, perdona, Mariluz, recuperastes a todos os traballadores e a Silvia, incluso tedes que ampliar, dixestes? Nos recuperamos a todos e tuven que doblar a xente de limpeza. O sea, non é que recuperamos os 5 que estábamos no ERTE e tuven que contratar a 5 máis. Mariluz? Pois eu non, ojalá tuvera que doblar. Eu tiño a unha empleada de media jornada, a Raquel, miña Raquel, que é unha maravilla. Fui porque máis pena tuve, está no ERTE. Eu tuve moita sorte, tanto eu po CESE, o cobrei do CESE puntual, Raquel o ERTE puntual,
tuve, o sea, non tuve ningún problema. Tuve a gestoría de maravilla, problemas, o sea, as casas, as miñas, os proveedores máis importantes, alargaron os plazos de vencimiento, empezo ahora a pagar letras que teria que ter pagado en esas fechas. Nese caso, sentíme moi apoiada, moi apoiada. Bueno, foi sendo todo ben. A Raquel do Ventre estou collendo porque, claro, a tenda, claro, non é o mesmo que os vosos negocios, que os meus compañeros. A tenda, pois, cando abrín eu, estuvemos, como digo, de luna de miel, porque nos centros comerciales non abriran aínda. Entonces, foi un boom, vendemos de maravilla. O sea, abrimos esas 2 semanas de maio, aquí eu e as miñas compañeras moi contentas. Pois ben, vendíamos moi ben. Claro, pensei en collela, pero dixen, vou esperar a ver como ven en junio, que abren xa os marinedas e iso, e, bueno, ahora mismo dou ben feito eu. Claro, tamén é certo que porque podo estar no Verte, e o tempo que poda estar, se non podera estar, collería, e, bueno, tiraríamos para diante igual. Eu cobrei o CESI puntual, cobrei o Raquel o ERTE puntual, eso, sentime apoiada polo banco, polas casas que as miñas, bueno, as que me venden. Nese caso non tuve problema, non tuve problema. Vistes caer algún compañeiro, pois algún restaurante da contorna, algún hotel, algunha tenda, algún comercio por aí por Vimianzo, notastes que algún se quedara polo camiño? Home, houve un par de bares que se quedaron polo camiño. Tamén un deles, quer dicir, xa tiña medio pensado cerrar, pechar, tiña outro traballo surgiulle, e, bueno, xa foi isto que dous bares cerraron. Pero, bueno, estamos tirando para diante, quero dicir que, home, os que estamos atrás do mostrador somos mi amigos de queixarnos todos, ai, que mal, que tal, estamos todos aí, e a verdad, eu digo sempre que eu o día que cheguei á tienda, fixen como a papa, eu baixeime e biquei o chan, estamos aí tal cual, mira, o sea, eu levo muitos anos vendendo, caiu algo. É moi adictivo, o mostrador é moi adictivo. A veces queixamos dos clientes, que son os plastas, que son así, que son andando, pero despois é como o tabaco, fai mal, pero é adictivo. Isto é igual. Eu, cando me vin detrás do mostrador, a xente que me entraba a saludar, o sea, que ven comprar, pero xente que me decía, má, chorei, ou volvían a chorar, eu non son nada chorona, pero xente que me saudaba, que ven que teades aquí, que gusto que esteades, xente que veu comprar por colaborar, unha maravilla, despois foi unha maravilla. Mira, despois, o sea, eu, así como de antes o borraría no mapa normal, todo o mundo borraría, o de os 15 días de maio que tuve en aberto, foi unha maravilla, foi unha luna de miel, total. Entrei encantada. Nos temos compañeros aquí en Lase, houve restaurantes que me dixeron que mellor que a Semana Santa, este mes de maio, mellor que Semana Santa é o Día do Pai, do ano pasado. Sí. A verdad que empezou con forza isto, a verdad que sí. Aparte que a xente, vese que a xente valorou, estaba así perdendo moito valor, non tanto ao vosso gremio restaurantes, porque os restaurantes vas ao que están ao lado da casa, pero as tendas estábamos totalmente desvalorizadas. O sea, ahora, bueno, non totalmente, pero, bueno, o que está en auge é online, o que está en auge é a maneira que eu respeto tamén, que é normal, cada un compra onde lle dá a gana. Pero veo como un cariño hacia nós. Que pena ver as tiendas pechadas, que pena pasar por estas calles e non ver nada aberto. Que triste os escaparates como estaban. A xente douse un pouco de conta de que sin negocios os pueblos non son nada tampouco. Sin xente non son nada, primeiro é a xente. Os negocios tamén valemos algo, tamén facemos algo. E iso... Claro. O contacto, non? O contacto personal, non? Da xente, non? Sí. Facía falta falar, non? A nós é o que nos alimenta, ao fin e ao cabo, nós é o que nos alimenta, porque, bueno, vivimos deso, nós somos, o sea, a pasta é a pasta, pero o alimento, a xente que ven, que che compra, que che fala, que che conta, eso para min foi unha lección, vamos, de todo, unha lección de todo, de que a veces empezamos, eso como, bueno, empezamos a queixarnos, non, a xente é unha plasta, a xente quere isto, a xente vai a marineda, a xente compra online, é a xente estupenda, os clientes son estupendos, son maravillosos, eu que aprendín, que son maravillosos. Si queda, polo menos, esa conciencia, non, ese compromiso co comercio local. Sí que o teñen, totalmente teñen, non é? Home,
todos somos humanos, tamén é un día, eso, fago unha infidelidade, vou comprar a marineda, ou tamén, pero, claro, todos somos humanos, pero a xente de aquí do pueblo, do rural, demostrou estar á altura de sobra, de sobra. Adivinmianzo, de sobra, Sí, sí. E a nivel de mantemento das normas de seguridade, como vedes como nos estamos portando? Estamos relaxándonos demasiado, Silvia? Ou aínda estamos con cuidado e con medo? Home, nos acabamos de abrir e a verdade é que estamos con moito medo. Temos tan protocolarizado todo e temos tantas normas de limpeza que xa é unha pasada. Eu xa digo, parecemos bandidos. Entre a máscara e a pistola andamos todo o día disparando, lo juro. Parecemos el zorro no, lo siguiente. Pero sí, a ver, hai de todo, non? Supuestamente nos sitios comuns tes que levar sempre a mascarilla, as de vacacións é normalmente que a saca. Ahora, eu penso que todos os negocios sí que deberían seguir esas normas. Que a xente non o faga de fora non quere dicir que nos nosos establecimentos non teñamos que seguir as normas. E de feito a xente dase conta. Porque a min tamén me chegaron queixas de clientes que iban a algún restaurante e lle decían, oye, é que aquí non poñen a mascarilla, é que están cortando o xamón sin mascarilla, é que non, sobre todo a mascarilla, quero decir, claro, vale, pásalo mal, pasas moito calor, pero agora hai 50.000 modelos de mascarillas, se non che vai unha, pode ir outra. O sea que é obligatorio o uso de mascarilla nos traballos e de cara ao público máis e debería usarse. Non podemos ser laxos en eso. Eu xa non digo o gel hidroalcohólico, que xa che digo, parece vamos a quedar coas mans sin piel, xa. Pero xa é unha costumbre, ves unha botella, a min agora hasta me gusta, ves unha botella e dices, a ver como huele este. A ver como huele este, ¿no? E eso é bo, pero o da mascarilla é que é fundamental, e deberíamos usala sí ou sí. Eu daba por suposto que os negocios estades tomando isto moi en serio e a miña pregunta ia máis pola clientela, Fran. Claro. Eu penso que a xente o tomou moi en serio, moitísimo. Aquí, particularmente no restaurante, penso que o tomamos xa un poquinho demais. Non sei se a palabra é demais, pero fixemos un protocolo moi largo. Cando empezou todo isto, empezamos a facer un protocolo moi extenso. Depois estábamos en contacto cos empleados. E unha cosa moi importante que lles decía ou que lles dixen foi tende en conta que vos e vos contaxades estades poñendo en xogo todo o restaurante, o meu negocio, non? Entón, tedes que ter a responsabilidade personal de cando estedes con outra xente, non só no restaurante que pos unha mascarilla, cando estás con outra xente, tens que intentar cumplir as normas, porque depois vas a vir a traballar aquí ao restaurante e igual teño que pechar o restaurante durante 15 días. Entonces, nese aspecto, puxenlle bastante claro o tema, non? E depois, eu aquí non me entero moito, aquí estamos na aldea, aquí na aldea somos 4 casas, e non sei moi ben en Fisterra como levan, pero baixo moi de vez en cando e veixo que xente, polo que veixo eu, que respeta ben, vai con mascarilla, xente... E cando fala está separada, nese aspecto, eu penso que moi ben. Mariluz, ti que estás aí en primeirísima liña, méteseche no mostrador, dentro do mostrador a xente ou... Non. Home, hai a clásica, non? Que entra e tal, pero a maioría da xente non. A xente ten moitísimo medo, ten medo, Que así, a xente ten medo. Probar coste de traballo, que iso é un hándicap que temos nas tiendas, probar coste de traballo. O sea, desinfectan as mans á entrada, veñen ca mascarilla, manteñen a distancia. No medio claro que hai o control do aforo. Aparte que eu quedei pasmadísima, porque eu cando fun, claro, como levaba 2 meses na casa, imaginábame que iba para a guerra de Corea, vamos, eu iba, en plan... Pero a xente, claro, a xente seguirá indo aos supermercados, seguirá indo ás farmacias, estaban... O traballo máis gordo levarno eses, as farmacias e os supermercados, que xa se acostumaron. Cando cheguei eu, pois xa estaban a ir ao supermercado e sabían que a mascarilla,
preguntaban, eu teño aforo de 3 persoas na tenda, e con eso vou seguir de momento, porque me parece a miña tenda é pequena, pareceme que está ben así. Eu ven, a verdade é que ven, home, onde entrou unha señora e empezou pam a tocar en todos, e eu, home, non faga así, ahora mismo non é o momento máis indicado para... Pero a xente ten moito medo aos rebrotes. E agora estamos todos aí, non sei, por exemplo, os meus dos compañeros, pero estamos todos con medo aos madrileños, e os que veñen por aí abaixo, a Lase, a Fisterra, van vir por aí abaixo, van tocar todo. Estamos un pouco todos emparanoiados. A min eso non me gustou. A min esa cosa non me gustou, ves? A min tampouco. A min eso de tema de madrileños, a min eso non me gustou nada. A min tampouco me gustou, a Hai min unha tampouco. especie de Eu digo plan madrilefobia risa. aquí moi grande, a mí non me gusta nada, nada. Nada porque, principio, todo o mundo quería que viñeran madrileños que deixan os cartiños, non? E despois parece que son uns afestados. A min eso non me gusta nada. E despois non todos son madrileños, hai de Soria, hai de Huesca, dentro de madrileños, hai dentro de madrileños van todos os que veñen de outras partes de España, máis que nada, que son os que temos medo. Eu digo como exemplo, non penso o mismo tampouco. Ora, a maioría da xente sí que ven con ese medo. Ven con ese medo, claro, hai que ter en conta unha cousa. Non é o que eu faga na miña tienda, nem o que fagan os vosos empleados nos vosos locales. Se nós non levamos as normas ben, eu podo contagiar a medio Vimianzo. A Vimianzo ou a quen viña da miña tienda, podo contagiar, claro. Unha prenda que quede sin probada, que quede sin desinfectar, que este contaminada, non fai falta que sea madrileño, daqui do lado, de Treus, xa pode contaminar. Eso é o que temos que agora é contaminar. Despois, o da fobia é outro tema, pero bueno, se eso vamos, fobias hubo sempre e haberá sempre, Se non é a madrileños, é a gallegos, sempre hubo fobias. Ese é un tema aparte. Ahora mismo está afectando máis a vos, penso, que a Vimianzo, porque nós, ao fin e ao cabo, nós somos... O turismo de Vimianzo non é como a vos, non é o mismiño. Aquí non estamos rodeados, aquí son de paso. Pero, bueno, vos tendo a tela con iso, porque vos... Eu digo sempre que nesta pandemia quen ten que cuidarse é un a cada un. Ti non podes contar coa xente de fora, tens que contar contigo. E se ti tes cuidado, os outros se non teñen é o seu problema, pero ti eres o que tes que ter cuidado. No, ti tes que ter cuidado, e o outro ten que ter cuidado. Se cada un individualmente ten cuidado, todos temos cuidado. Non podes depender do outro, tes que depender de ti. É a túa responsabilidade. Aí non estou de acordo. Aquí temos que, desta pandemia, é unha pandemia. Dependemos uns dos outros, Silvia. Eu, por moito que me cuide, por moito que... Dependemos totalmente do próximo, o sea, totalmente. Como non vamos depender? Pero ti non podes actuar como policía, como fixeron moita xente. Non. Non debería ser. Non, eu teño abondo con setendeira. Estás dicindo que depende da outra xente, claro que depende da outra xente, pero para ti non lle podes obligar a outra xente a facer o que ti. Non, para nada. Home, no meu local sí, no meu local sí que eu obligo. Ou te cuidas ti a ti mismo. No meu local sí que podo, debo. Ni recriminarlle ao outro, nin tampouco facer de policía. Por lo tanto, tes que cuidar ti e malos teus. E o que faga o resto, xa non podes facer nada. Aí sí que non podes facer nada. Inda que sepas que depende dos outros tamén, lógicamente. Pero ti, se estás no teu negocio, tes que ser responsable do teu negocio. Se unha clienta ven e non ten mascarilla, ponse a tocar, dices, hombre, podes ir chamar a atención, pero que lle vas decir? A min, por exemplo, chegaron uns e quitaron os cubrecolchóns que temos de plástico que cambiamos cada vez que entra un cliente no hotel. Entón, quitaronmos 2 colchóns. O próximo cliente vai estar encima dese colchón. Hombre, eu vou poñer o cubrecolchón, pero que lle vou andar dicindo, oye, mira, el pagou a habitación, quere quitar o cubrecolchón do colchón, non lle vou a estar dicindo, mira, es que tiene que ponerlo. Bueno, porque o tema é distinto ao meu. Eu sí que lle sigo... Tenga usted un pouco de consciencia. Non lle podo decir. Eu así coi a xente que poña, eu digo, mira, perdona, non das mascarilla, teño aquí, o Concello dotou-nos de mascarillas, das máis normales, e digo, mira, sin mascarilla non pode ser. A mí non lle digo, pon mascarilla. Digo, jolín, sin mascarilla non pode ser, non pode ser. Ai, claro, Fran, imponche que estas mulleres non che deixan falar. Sí, é que eu estou escoitando porque, é verdade, non estaba de acordo con outra e que debatir, non? Pero eu sigo dicindo o mesmo de antes, non? É que parece que o madrileño se viña contaminado de casa todos son contaminadores profesionales, non? Aquí en Galicia podese contagiar con un galego, con un asturiano,
con un belga ou co que sea. Entonces, con cubano. claro, Mellor con cubano. outro día viñeron de Brasil e contaxiaron en Ribeira. Entonces, non estamos dicindo que veñen os brasileiros, non. Entonces, eu penso que hai algo metido dentro, os temas históricos, contra os madrileños, que, bueno, a mí non me gusta. Pero, aparte deso, non temos que estar repetíndolle continuamente a xente o que ten que facer. E por activa e por pasiva, yo dixeron as autoridades sanitarias. Claro. En pasquíns, en periódicos. Se uno non fai, é como se cando vas pola carretera, ti tes unha señal, e tes a 120, se vas a 160, multanche, sí ou non? O sea, sí. Pois nos non quixemos alimentar en ningún momento esas fobias e esas cousas. No, eu non, desde logo, eu non quixen. Se o dixen, foi de chiste. Así que vamos pasar ir un paso para diante. Entendo que sí que as medidas do goberno central vos serviron de algunha maneira, cos ERTES e demais, non sei de que outra maneira podían axudar, pero focalizando nos concellos, que son os que temos máis cerca. Fran, empezamos por Fran, Silvia xa... A ver, pues Silvia... Eu teño un trato personal moi bo tanto con Pepe como con Cuca Menos, ainda que somos da casa mesma edad, pero eu puxeno nas redes sociales. Eu penso que houve unha falta completa de información e de, vamos a decir, accións. Vamos a dixalo así, non? E eu poñer nas redes sociales que a mí me gustaría ver, polo menos, algo de información, non? Que estades a facer? Non? Que estades a facer con outros concellos limítrofes? Que hai? Eu, por exemplo, veía a xente, o alcalde de Muxía, que polo menos, igual estaba errado ou non, pero veía que facía cousas. A alcaldesa de C veía que, bueno, estaba facendo algunhas cousas, non? Depois todos podemos errar, eu non estou dicindo, se estás gobernando ou se tes un posto de responsabilidade, erras. O importante é non errar moito, porque senón aí xa non vamos ben. Pero aquí en Fisterra, repito, teño un trato personal excelente con Pepe. Pero non veía nada. E eu decía, joder, se eu estou así, que eu intento non informarme moito do tema de, bueno, como estarán outros que sí que realmente estaban necesitando moito. Porque dentro do que cabe, pois eu digo o mismo, non? Eu son privilegiado, vivo nun sitio idílico, e, bueno, non me vai mal, pero hai outra xente que sí que lle vai moi mal, non? Entonces, moi mal, nese aspecto moi mal. E sinto por Pepe, porque, xa te digo, caime moi ben. Era unha oportunidade de máis. É moi majo, Pepe. Sí, pero que é moi... A ver, é moi majo e aparte que penso que é unha persona válida, pero nese aspecto fui como unha deixadez total. Non entendí. Nos a nivel... A ver, aquí hai dúas partes. A nivel individual é como digamos, unha persona que vive nun pueblo e outra a nivel empresarial. A nivel individual, moi ben, desde o Concello todo apoio, mascarillas, animación, se necesitas algo se poñan a túa disposición, eso moi ben. A nivel empresarial, cero. Nin unha reunión, ni un, oye, como estades, ni un, que necesitades, a nivel sanitario queredes que fagamos unha reunión, inda que sea telemática ou non, pero se necesitades que se faga algún protocolo, se necesitades que algún tipo de indicación para ver a que axudas podes acceder, oye, como estades, cando vades a empezar? É que nin eso, cando vades a empezar? Vades a empezar? Este ano traballaredes? E despois xa, unha vez que empezas e que traballas, oye, como vos vai? Precisades algo? Mira, é que este está traballando mal, non pon a mascarilla, non hai nadie que o controle, ni nadie que lle diga, oye, mira, tes que poñer a mascarilla. Denuncia desde o Concello, oye, mira, tes que facer algo a ese respecto, porque ven a xente de fora, vete así. Nos falamos por activa e por pasiva co Concello porque necesitamos que se limpe o camiño dos faros. Que en Lase, por exemplo, non son nin 2 kilómetros o que teñen que limpar. 2 kilómetros. Levo un mes antes de abrir chamando a todas as portas posibles para que, por favor, o fagan.
sei que están limpando noutros sitios e eso non o limpan. Para nós é fundamental, é un produto indiscutible para nós, para a nosa sobrevivencia aquí na parte norte da Costa da Morte, e hai aínda alcaldes que non se dan conta. Es que é unha empresa privada, es que é unha asociación privada, me dá igual. Nós vamos a traer a xente, van vir a facer o Camiño dos Faros e se ti non o limpas, van a caer e vailles pasar algo. E vai ser responsabilidade túa, porque o estamos avisando. Estamos dicindo que é un produto de distanciamento social, fundamental para a hostelería da Costa da Morte, e non fan caso, e vai estar sin limpar, vai a vir a xente, vai caer ou vai pasar algo, e despois sí que a facemos. A min afétame, a min o tema dos Camiños dos Faros, quería puntualizar iso tamén, porque eu vou moito a pasear cos cans por aí arriba, teño al lado, unha parte moi importante, a parte que teño clientes, pero doime tamén porque eu vou andar moito polo monte. A mí reláxame moito ir cos cans, depois de traballar, ou pola mañán cedo, vou moito por aí. E ahora prácticamente en sitios non se pode pasar. Eu teño a nada, 400 metros da casa, 500 metros da casa. Está un monte sin limpar. Está un monte sin limpar. Que? Fisterra é un dos concellos que non limpou. É verdad que están limpando, Malpica limparon, Ponteceso están limpando, Camariñas limpou todo, Zas, bueno, ten pouquiño, pero C limpou, o sea, aí... Empezaron ahora polo pueblo, empezaron, sí, todo o que é o pueblo, toda esta zona de... Por aquí sí que quedou mallada, quedou moi ben. A verdade é que quedou todo moi ben por aquí abaixo, pero polo que é o monte, polo monte está un desastre. Claro, é que ademais están che dicindo que genera produto. Que produto podemos generar para poder vender? Que non queremos generar produto, que xa o temos, que vamos a poñelo, que vamos a cuidar, que me dá igual que este homologado ou non, que me dá igual, que cada senderista, se ven a andar, ten que ter un seguro de senderista. E a nivel nacional hai un seguro da Federación Nacional de Senderismo que cho fan por 15 euros, o sea, ao ano. Eso non ten sentido, o que non ten sentido tampouco é que non nos limpen, porque que vai vir a xente, me dá igual que sean fincas de 50.000 personas, pero que me vas a decir? Que se limpas un camiño o que ten a leira ao lado, vaille dicir que non o limpe? Se está cheo de matoxo. A ver, por favor, é que nós dependemos totalmente dese produto, dese camiño. Eu xa non sei nin como decilo, nin a donde tocar, nin como tocar, porque me parece increíble. Nós xa ves que para nós tamén é unha cousa increíble que as administracións non se volquen con un proxecto tan maravilloso vido da ciudadanía e posto nas mans das... Gratuito, que non lles costa, só teñen que limpar 2 veces ao ano. Que hasta nós, a Asociación de Hosteleros, que tenemos así, entre comillas, lle demos un presupuesto aos concellos de 2.000 euros para limpar 60 kilómetros. E nin accederon a eso. É dicir, que é ridículo. 2.000 euros para un concello. Pois ni eso, chico, ni contestan siquiera. Pois nada, pois entonces generaremos producto, haremos así un produto de... Eu sinto moito, ao mellor Fran está cansado de ver paquetes de gastronomía con hoteles e con... Pero que é sempre o mismo, haberá que cambiar un pouco. A min doime moito ver como está a situación de Fisterra nese aspecto que dices ti tamén agora, porque sempre falamos dun turismo de calidad. Un produto, por exemplo, co Camiño dos Faros é un produto de calidad. É ecolóxico, que vai na línea que queremos todos, non? A mí realmente vexo Fisterra, non? E para facer unha cousa, tens que pedir 5 entidades, a Xunta, Montes, Puertos, non sei que, e levamos así 40 anos. Ti vas por País Vasco, ti vas por Cantabria, ti vas por Asturias, e ves moitísimo máis accións que aquí. Aquí sempre estamos igual. É unha acción que fan, ainda non lle deixan. É que non entendo. Eu non sei, non entendo, en serio, non entendo. Mariluz, como valoras ti a acción do Concello de Vimianzo durante toda esta crise? Bueno, aquí como non temos faros, a cousa... E que tendes faros, a Badelle pasa polo Camiño dos Faros. Bueno, pero non é faro, aí é un daquinho pequeniño, ese malo será que non seamos capaces de... Mira, que desta Badelle sacades cerveza, sacades agua de mar, sacades de todo, E ben pequeno que...
Como Temos dicía aquí o chiste, se non entendes faro, poño vos un. Merecédelo, Mira, porque non sei se son 200 metros de mar que tendes, e sacades de aí 1000 cousas. temos nós aquí de mar, a verdad, eu fui un día, eu non vou a presumir do que non son. Fui unha vez a ele, o sea que eu non fui un día ser onde estaba no sonaco de mar. Aquí, ben, eu sentime apoiada polo Concello. A marasen de ideas políticas, cada un que pense políticamente o que lle dé a gana. Eu sentime apoiada polo Concello. E como dicías ti, Silvia, pois a nivel personal, pois as primeiras mascarillas, bueno, aquí hubo unha chica que se repartiu mascarillas e que as fixo, e eu fun e dome mascarillas. Despois o Concello repartiu mascarillas, e cando hubo reunións cas tiendas, reunións cos bares, ora tomase pouco tempo unha reunión, bueno, eu sentí moi apoiada, sí. Noraboa. Sí, houbo unha gran, a nivel cultural, os nenos que tuveron, bueno, confinados, nas redes sociales, moito traballo, houbo música. Despois, eu tamén non é que sea o colmo de... Eu usaba de política de reivindicacións, eu non son unha reivindicativa, eu son moito de... O meu non son moi reivindicativa, verdad? Ahora, eu sentime apoiada, tomamos 2 reunións telemáticas con ela, ahora van a ver as tiendas, e Vimianzo, ahora mismo, quizás me sentín máis, o sea, o Concello dou ideas, pero somos poucos comercios que nos adherimos a elas, somos pouca xente que nos adherimos a elas. Quizás sea máis o problema ese, ou que somos poucos negocios, non sei ben, bueno. Eu agora, por exemplo... Eu penso que quizás un público máis local, igual non notas tanto, como podemos notar, Silvia, igual notamos máis que che ven a xente de fora e che comentan cousas, por exemplo, ti ves como están os aparcamentos da praia daqui de Langosteira, fai 30 anos que están iguales. No, eu vexo como turista cando vou. Ves a nosa praza daqui arriba de San Martiño, e cando veñen a aparcar a xente, é dicho, e unha vez, e outra vez, e tal, e a carretera está... É algo que se están dicindo continuamente. E cando che repiten tanto, igual unha vez non, 2 non, 3 veces non. Pero cando che din, igual 100 ou 150 veces ao ano, acabas saltando ou non. Bueno, aquí nese caso tuvimos suerte, porque xa, bueno, mira, a anterior corporación, que aquí cambiamos este ano pasado de o Manolo Antelo, que tuvo os outros 8 anos anteriores, a nivel cultural fixo moito polo povo. Bueno, a nivel cultural, pois hubo un auge moi grande en Vimianzo que este goberno sigue a línea. Vexo ben, vamos, non é que de política xe moi entendida, xa vos digo, para nada. Pero vexo que o anterior alcalde, penso que o fixo ben, e esta alcaldesa, penso que está facendo moi ben tamén. Eu, a nivel tienda, que é o que son, a nivel tienda, sentime apoiada, sí. Sentime apoiada. Eu creo que non estamos falando de política, Non, pero bueno, tamén non quero meterme, porque en política é moito rollo. Non estamos falando de política, é todo política, realmente. Sí, é todo política, iso. Pero bueno, eu digo que si, en Vimianzo é unha boa xestión. Eu non te reivindico isto porque me vai a min no meu sueldo, porque reivindicando me van a subir o sueldo que teño agora. No, é que quero facer ben o meu traballo e quero que a xente que ven aquí lle guste o que está vendo aquí. Claro. Eu estou dicindo a realidade que está pasando, aos que teñen que tomar... Pero digo eu dos faros non teño ni idea, pero unha pregunta que pensaba eu ahora min, pensaba, porque me comentaba un veciño, bueno, a ver... Nada, pensaba eu, jolín, que tamén se cara, penso eu que me de saltar a chepa, pero igual é moi pronto, porque claro, houve confinamento, non se pudo sair a limpiar. Galicia é Galicia, chove 15 días, a erva medra así. Igual, penso eu, por ser así, moi ben... Igual, claro, saliron, eu outro día fundaron un paseo por a tua terra, a Laxe, o sea, fundes o esto a Laxe. Por cierto, que íamos coller unha ruta que nos iba a levar 3 horas e ao final en 4 horas chegamos. Collemos a ruta equivocada, é verdade? Para baixo, non para arriba. Claro, bueno, pois engañámonos. Bueno, pois, eu penso que máis o problema é, vivimos en Galicia, chove un montón, a erva medra en 2 días. Non, hai que dar un poquinho de tempo, pero bueno. Estamos moi oeste tamén. Moi oeste. En parte tes razón. É verdade que aquí crece as cedras e crecen os fiunchos por todas partes. É verdade, pero tamén, igual que levamos 4 meses confinados, levan 4 meses sin facer nada.
quero dicir. Eu estou a ver se me dan algún empleo os concellos, home, sendo guai con eles. Pero confinados, fui confinados. Confinados tamén tuveron se cortan a erva. Non, confinamiento que confinamiento. Por eso, Eses digo, puderon traballar precisamente. despois Malo, eu digo, o que eu considero malo é que teñan que estar os empresarios detrás dos concellos para manter estes recursos. Eso non podería ser. Que poden facer? Eu, por exemplo, un concello como Fisterra, un concello como Ponteceso ou como Malpica que teñen o Camiño dos Faros neses concellos é terrible porque está cerrado sempre, porque chove e xa crecen os fiunchos como hedras. Entendo que pudese estar mal, pero a mí no concello de Lase que non ten nin 2 kilómetros que teñen que limpar do Camiño dos Faros que non son nin 2 kilómetros. Entonces, a mí me parece ridículo que teñamos que estar detrás deles para que limpen 2 kilómetros. Que vou con un fouciño aquí, os concellos da nosa volta, os nosos concellos, o nivel, o sea, o que é o plan turístico teñen que aprender un poquinho, porque, mira, a reivindicación que lle fago sempre eu, cando hai unha reunión co concello, o anterior ao de hoxe, o que está agora, é o que vai vir, seguramente. Sempre é o mismo. En Vimianzo, temos o castillo na entrada, que no pueblo non nos enteramos, a xente que entra ali, diz que entran non sei cantos miles de xente, todo brán, eu non sei os que entran, eu nunca vexo. O sea, ao povo non chega, eu a reivindicación que lle fago sempre é a Jolín, buscar a maneira, un aparcadoiro que sea, con que a xente, con que algo repercuta no povo, con que algo repercuta en nós, non nos enteramos. O sea, é un día que me dixeron a cantidad de xente que entraba no castillo e pasmada, porque as tiendas, os bares, dali de abaixo non nos enteramos para nada. E tamén é unha reivindicación que lle fago sempre ao Concello, unha reivindicación que fa. Ahora, eu penso que aquí, na Costa da Morte, os concellos, todos eles, os vos e o meu, en plan turístico, teñen que pouquinho a pouco ir pidindo as pilas. Teñen que, como decía ahora Fran, este é o, bueno, o sea, ten todo, é ecológico, ten todo, é o pan noso de cada día, ahora mismo. Sábeno estudiar un pouquinho. Teñen que sacar máis proveito do turista, moito máis, do turismo. Eu penso que estamos dentro do desastre bestial que nos caiu encima. Estamos nun momento tan importante para facer unha especie de facer que cae unha bomba e quere decir, vamos a empezar desde cero, vamos a contratar a xente que realmente sepa de turismo, porque aquí o mar é o que dá moi pouco, e cada vez vai a menos. Entón, Fisterra é un sitio turístico. Eu falo de Fisterra, por exemplo, non? Pero que influye Fisterra, influye con Muxía, que Muxía era o comparador, que, por certo, teño unha visita ahora pola tarde. Bueno, a ver, que me parece algo bestial. É dicir, é un punto que nos vai dar moitísimo máis visibilidade, non? Vos imaginados un sitio tan bestial, que maravilla que temos aí en Muxía, e que veñan aquí a Fisterra, e que vexa como está Fisterra, vas ao Porto, todos levantados os fuchancos, vas ao faro de Fisterra como está. A ver, que estamos vendendo? Calidad ou estamos vendendo... Que estamos vendendo? Sí. Eso que voto de menos eu. É dicir, non podemos estar dicindo, bueno, ahora é que o COVID e tal... Non, é que isto vende atrás, non é da hora, isto vende atrás. No, entonces, e isto vale para que peguemos unha especie de empujón, perfecto. Foi unha desgracia, pero de todo o que cabe, bueno, pues, habrá que tomalo. Eu son optimista, sempre son optimista. E creo nas persoas. Tamén. Eu tamén. No, porque cando vexo continuamente cousas que non me gustan, salto, sabes? Se foras pesimista, non seguirías traballando nesto, non seguirías reivindicando, dirías, oye, isto non vale para nada o que estou dicindo, vou calar e soy máis feliz, non? Claro. Temos que manifestarnos. É punto pelota. Temos que facer unha manifestación general, unha manifestación. Non podemos, que non nos podemos juntar, Mariluz. Bueno, vamos, mira, Anchas Castilla, coñemos cartera general. Si, aquí nesta zona nosa, eu son a primeira, son moi pouco amigo de manifestarnos. Mira, eu acórdome sempre, unha vez entroume na tenda un señor que fora médico bueno, era médico en C, ese día acababa de ser médico. E iba para a súa terra, pararon ali, bueno. Entón, o señor díxome, quedoume grabado, isto hai 10 anos, díxome, tendes un hospital maravilloso, cerquiña, ao lado da casa, cerquiña. Jolín, manifestadevos na Costa da Morte, exixide unha UCI, un hospital sen UCI, cantas vidas se podían salvar aquí, por que non máis manifestades? Por que vos non sodes máis unidos? Ai, señor, como non manifestamos, como vamos facer? É claro, nós teníamos que ter, hai moita
Asociación de amas de casa, asociación de tenderas, asociación de libreros, unha asociación de salvar a Costa da Morte, de tirar por isto para diante, sin mirar se é tendeiro ou é restaurante ou que é. E mirar o hospital é importantísimo que haxa unha UCI, é importantísimo. O médico ese nin quedarame grabado que me dixo, que parece mentira que unha cousa tan necesaria, xa está o hospital feito, só é poñer eso, que morre xente por non haber unha UCI. O turismo é importantísimo, que decides, está aí, están aí os faros, está aí o mar, só é que fagan eso, algo, un proxecto turístico bo. E eu penso que tiña que haber menos organizacións pequeniñas e unha grande. Unha asociación grande, para loitar por cousas que realmente fan falta, porque a Costa da Morte é maravillosa, é grandiosa, e hai xente que adora isto, e temos que nós tirar por ela, para diante. Somos nós somos os encargados disso. Marilu, non sei se aplaudirche, Ala, veña, presidenta, ora presidenta. Pero, só un apuntamento xa para acabar co rollo do camiño dos faros, só un apuntamento. Dous, pequeniños. Que é un produto desestacionalizador, é un produto que para nós ampliou a estacionalidade, deixou de ser xullo e agosto, e empezou en Semana Santa en abril e acaba casi en novembro. E parece que non, pero é que non o queren ver, que é así, que desestacionaliza. E despois, que está feito, Non teñen que facer nada, non hai que facer nada, simplemente cuidalo, porque o camiño xa está. Nada máis, xa non falo máis do camiño dos faros. Bueno, para ir rematando, querendo rematar con un mensaxe optimista, que ademais vos vexo os tres tremendamente optimistas, esta campaña entonces vai a ser boa, vamos recuperar parte do camiño perdido, Fran. Eu penso que sí, nós vamos a contratar a 2 persoas agora. De feito, ainda hoxe tuve unha reunión con unha das persoas. Entón, este ano seremos 9 aquí xa. O ano pasado fomos 7. Eu son optimista, repito, eu penso que vai vir moita xente, non simplemente polo feito de que a xente ten ganas de salir da casa. Eso, cada ano vai a máis, eso está claro. Pero hai que pensar que non vai haber festas en ningún lado. A xente vai ter que mover. Non hai festa, non hai... Sempre decíamos, non, bueno, despois de San Fermín é cando empeza a vir a xente. Non hai San Fermín, por exemplo. Entonces, ti miras alrededor e non hai ninguna festa. Entonces, miras en España e non hai ninguna festa. Entonces, a xente vai se mover e quere disfrutar da natureza. Nós temos aquí un paraíso. Nós todavía non sabemos, ainda que poñemos moitas veces o hashtag paraíso, nós non sabemos o que temos. O que pasa é que hai que melloralo. E hai que ir polo tema ecológico, hai que cuidar o medio ambiente, hai que consumir produto local, hai que traballar ca xente da zona. Ese eu penso que o que demanda a xente. Nós traballamos con moita xente de fora, ou traballamos, ahora, claro, ahora estamos esperando por eles, porque para nós é un plus bestial. O ano pasado, para nós foi un plus económico moi importante. E a xente búscache eso, búscache produto ecológico, búscache produto local, búscache que lle fales en inglés, que non teñan que estar mirando o traductor de Google, sabes? Se valoran moito. Por que non dunha vez poñemos unha escola de hostelería de FP aquí, ainda que sea básica? Por que? Eso dixen yo, conselleiro, fai muitísimos anos, dixen yo. E diz que non había bastante estudiante para eso. Que vamos a ser mecánicos, carpinteiros, todos fan falta, pero o turismo é moi importante. Eu, por suposto, que son reivindicativo. Pois, claro que só, porque me doi, e quero esta terra. Eu estuve en Canarias, estuve en Mallorca. Non quero tampouco acabar masificado, non. Pero quero que se cuide o que hai. Silvia, boa temporada, ves en camiño? Aí non podo ser moi positiva. Non, ahora hai que decir que sí, que estamos para rematar. Non digo pola xente, que a xente vai seguir vindo e vai vir moita xente, claro que sí. Eu digo polo traballo, para nós é un plus enorme del traballo. O sea, tiñas moito en verano e isto vai recargar moito. Mándade para Fisterra. Sí. Sí, pero é moitísimo porque tes poucas habitacións, quero dicir. Son as que hai. Enches as habitacións e xa está, non hai máis.
enchese lase e non hai máis habitacións, son as que hai, e ainda así tampouco é para tanto, como decían en tantos medios, Dios mío. Lase el punto central del turismo y del botellón y de todo. Non é verdad, non foi así para nada. Un día que fixeron un botellón e o sábado mal o domingo que hai algo máis decente. Pero Eso é culpa dos periodistas como Baldo. Aí está. É culpa dos periodistas como Baldo. Sí, están aí chinchando. Pero que non é para tanto. Despois que temos 50.000 playas, que non tens por que estar nunha playa onde haxa xente, que podes estar noutra onde estás 3 personas, e non tens por que estar un mogollón. Temos moitísima costa, moitísima playa, moitísimo interior, moitísimas cousas que ver, sen ter que estar tropezando coa xente, eso é verdad. Ahora, a nivel laboral, vai ser moito traballo, se salvamos lo comido por lo servido, pues ya con canto de narices me doy. Mariluz, para rematar, volverá esa lúa de mel de finais de maio por aí polo verán, a xente deixará de ir tanto a Coruña, as aglomeracións e os semáforos nas playas e quedará pola contorna. Ojalá. O meu gremio é moi distinto, o meu gremio a min está me acabando xa a temporada, quer dizer que eu esta temporada, pois, o día 1 de xullo van se poñerse as rebaixas, é moi distinto deles. Eu son optimista, pero son tamén realista. Bueno, o meu gremio é moi distinto, o tema da roupa é moi distinto. Agora, mira, non hai festas, non hai nada, pouco se vai vender. Dentro de 15 días son as rebaixas. Dentro de nada ven a roupa de temporada nova, miedo me dá, entendes? Se habrá rebrote, se non habrá rebrote. Ahora mismo non podo falar de pesimismo tampouco no meu negocio, normal. Ahora, optimismo non é. O primeiro que tiña o rebote. E ahora estamos precisamente neso, o do Concello que che decía, na última reunión, pois están aí para xuntarnos para unha plataforma de venta online. Temos que estar, o que está claro é que temos que, como vos ben facedes, se vos exigides no vosso gremio, nós tamén temos no noso gremio que reinventarnos moito. Temos que reinventarnos. Ahora, pouquinho a pouco. Eu penso que de todo malo sale sempre algo bo. Isto foi moi malo, algo bo está sendo, mira, este programa xa é unha cousa boa. Estamos aquí falando, de todo malo sale sempre algo bo. E desta hemos de sair, porque en Galicia son moi currantes, son moi traballadores. E sempre salimos. Eu tamén digo que de isto saliu cosas malas, é verdad, pero tamén é verdad que a nivel protocolario e de limpieza van a quedar moitas cousas, moitas cousas positivas. Home, a mascarilla vai quedar para moito tempo. É ben que quede. Ahora mismo prima a salud. Non prima que nós cerremos o ano ben. Home, non que quedemos tamén na lista do palco, que non o pensamos ni nen. Pero se vamos tirando, o que prima é a salud. Salvar o pellejo. Eu decía ao principio, eu que quero salvar o pellejo. É na máis. Mariluz Lema Suárez, da tenda de Madrid Vimianzo, Silvia Bouzas, do Hotel Playa de Iraxe, Fran Iso, do restaurante Fragón de Fisterra, mil gracias por esta conversa. Veña, gracias a vos, veña, Veña, chao. Saúde a todos. Chao. Veña, chao.